chegar a ter un concello aberto, transparente, un concello aberto os 365 días do ano e 24 horas os 7 días da semana, non? Ese é o principal obxectivo do Executivo local. A través da implantación de novos servizos na administración electrónica, busca tamén a simplificación de trámites, menos gasto de papel e maiores prestacións para os veciños. Entre as melloras que se inclúen neste novo expediente de contratación figuran aspectos como o de xestionar unha solicitude de cita cun departamento do Concello, ou mesmo a creación dunha nova sede electrónica. Entre elas, unha nova sede electrónica. E a nova sede electrónica non só será un portal dentro da web, senón que trata tamén dun novo modelo de atención ao cidadán. A iniciativa, que o Concello pretende que este operativa nun período de medio ano a contar dende a adxudicación do contrato, está cofinanciada nun 80% co Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Todas estas melloras entran dentro da e-administración desta estrategia digital na que está inmersa o Concello de Ribeira e, como se dixen anteriormente, se marcase dentro da estrategia DUSI financiada con 80% dos fondos FEDER e que ten como único principal a veciñanza de Ribeira.